Benfica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 102 102. Benvidos e benvidas unha semana máis rara, diferente, ao 11 galego da xornada. Bueno, primeiro de nada, xa vemos as cousas. Eu só a toma única, de persoa única, é o que ten a vida ás veces. Os que escoitades o Galicia en Goles xa sabedes que Anxo non estivo esta fin de semana. A verdade é que ten a voz peor que, bueno, que fala fatal, polo tanto tampouco pode estar aquí hoxe, pero sí que vai a estar axudando dende a realización do directo, así que grazas por realizar un vídeo que no que non sai, así que darlle as grazas, lóxicamente, porque este facendo iso. Nada, que mandarlle todos os ánimos do mundo aquí xuntiños, hoxe en familia, no chat para Anxo, para que a semana que ven xa poida estar poñendo a cara, que o que mellor se lle dá. Primeiro, actualidade. Chacho Coudet, novo adestrador do Deportivo Alavés, punto, non hai nada máis que falar. O ex do Celta, que xa é oficial de uns minutiños, ocupa o banco do glorioso na primeira división. Polo tanto, non regresará a Balaídos, porque lembremos que o Celta Alavés foi o partido da primeira xornada de Liga, así que non regresará a Balaídos, polo menos esta tempada, se non hai Copa de por medio. E bueno, lóxicamente, por primeira vez estou eu aquí, poñendo a cariña, dando o discurso este de benvidos e benvidas, que tampouco sei moito o que dicir. Polo tanto, xa dicíamos que é un 11 galego diferente, que van a cambiar moitas cousas hoxe, pero que non cambia é a ubicación do mellor gimnasio do mundo, na avenida de Lugo 6 Baixo, en Pontevedra. O Exalta Centro Deportivo non cambia de ubicación, porque os que sí que cambian, os que sempre buscan o mellor, para toda a xente que vai ali, para que todo o mundo logre esos obxectivos, xa sexa recuperar a forma, seguir unha planificación profesional para facer un deporte a nivel competitivo, ir para desestresar ou para recuperarse dunha lesión, como no meu caso, e así 1000 casos diferentes, sempre trocando, sempre buscando o mellor para todos nós, sempre a disposición de calquera dúbida os profesionais que forman o mellor gimnasio do mundo, o Exalta Centro Deportivo. Saúdo a xente do chat. Miro por aí que Joana anota da introducción 4,5. Bueno, conforme pase o tempo do 11, veremos se os teus xogadores destacados entran ou non entran. Igual ese 4,5 pode ir para arriba ou para baixo. Pero que imos, temos que estar hoxe co xogador Exalta da xornada, que é un rapaz do ano 2004, que vaya como está neste último mes, leva 5 goles nos últimos 3 partidos, e porque houve un temporal que obrigou a non poder xogar porque senón a saber se subían ese número de goles. Natural de Pontecesures, canteirán do Celta, e con 2 experiencias na última tempada, nunha primeira volta na que estivo no Cartagena B, e logo na segunda volta no Logroñés, regresou a Galicia, e semella que foi a mellor decisión que puido tomar Álex Comparada. Que tal? Boas noites. Que tal? Buenas noches. Bueno, primeiro de nada, parabéns polo partido de onte, eses 2 goles, e pola túa xeira goleadora, que son 5 goles nos últimos 3 partidos. Sí, bueno, la verdad que estamos con mucha confianza y la verdad que nos está saliendo todo y muy contentos. Para ir rompendo un poquinho o xeo, así somos. Se algunha vez viches algunha entrevista nesta canle, normalmente Anxo que fai estas preguntas, non son eu, tamén hai que dicilo, pero dixéronos un par de compañeiros esta tarde que o primeiro que hai que facer é meterche caña. Sí. E despois preguntarche polos 6 botes de gomina que gastas cada semana, que apesta máis a gomina que a refles no vestiario, Sí, la verdad que uso mucha gomina. De hecho, hace una semana más o menos, Carlos Torrado tiene la madre que trabaja en una peluquería, bueno, tiene una peluquería y ahora ya empieza a comprar los botes de gomina por kilo.
Ao por mayor, ¿no? Como Al por Saki mayor, Kawasaki. claro. Mira, están por aquí Alex Vila preguntando, bueno, o mote no vestiario creo que xa sabemos. Alex Vila preguntándose non ia estar Gregoria hoxe, o mesmo di Luis Castro, Mario García pregunta tamén por Gregoria. Sí, bueno, me llaman Gregoria un poco por el pelo y me suelen decir que cómo están las croquetas. Banco moitísimo esa serie de televisión, a verdad. Claro que sí. Dito isto, se sacamos aquí unha lista de mellores pelos no fútbol galego, igual estás no podio perfectamente, porque Sí, sí, sí. La verdad que pelo no me falta. bueno, o máis común no Arousa eran os alcumes de Luisito, esta altura, verdade? Creo que os que seguiron, polo menos seguirán con eses motes. Un pouco cabróns, todo hai que dicilo. Sí, la verdad que sí. La verdad que hay un equipo de personajes. Antes de falar do vestiario, íamos a falar un pouquiño dos goles. Sen ver os goles, que temos aquí o recap que fixo Anxo, que se che pasa pola cabeza no primeiro? Pues la verdad que veía que íbamos 1-0 y las cosas no iban bien y tampoco habíamos finalizado mucho. Y dije, pues bueno, la primera me voy a girar y voy a tirar y bueno, ahí la verdad que salió gol y muy contento. Mira, aquí podemos ir comentando xa por riba. Non ten ningún tipo de sentido. Adri Casillas queda mirando a pelota porque xa non é a dirección, é a potencia coa que lle pegas. Sí, la verdad que me salió muy buen tiro y bastante esquinado, la verdad. Ademais, estás mirando para a cafetería das Somozas, do Candocia. O 1-2, a ver, se pita falta tampouco pasa nada, ¿no? O que? Sí, sí, bueno, a ver, lo estaba discutiendo un poco con el central luego, pero bueno, es algo que decide el árbitro, yo ahí tampoco me puedo meter mucho. O que está claro que é un pouco, digamos, o que representas ti como futbolista, ir a dispute, ir a cada acción, e aí vas a chocar co defensa, e ao final acaba no tanto de Rivera que sería 1-2. Sí, así es. E despois o 1-3 ao espazo, e nada, imitando a definición de Juan Cambón no primeiro, por riba do porteiro, Pique, e tamén con algo de fortuna que se esvara aí o central dos Somozas, pero 1-3 para pechar o partido nese momento, case. Sí, la verdad que tuve algo de suerte, porque es como tú dices, en otro momento de la temporada igual ese gol no entra, pero bueno, como estás con la confianza esa de venir de varias jornadas por metiendo gol, pues entró para adentro. Onte, a verdade é que non sei se houbo en xogo na Galega, pero bueno, que entre este e o de Lucas, a xente tería o difícil para escoller, porque son 2 goles tremendos. Bueno, la verdad que vi el de Lucas y es mucho mejor. Bueno, vale, tampouco así, gusta el perfil humilde, pero o de Lucas a pelota está paradiña, ¿eh? Sí, pero bueno, ojalá tener su golpeo. Sí. 25 dos últimos 27. É a máquina, a tormenta perfecta, non? A máquina perfectamente engrasada. Lóxicamente, supoño que de clasificación non queredes falar, pero virtualmente cos mesmos puntos co líder, que tendo en conta o inicio da tempada, é importante. Sí, la verdad que no empezamos muy allá la temporada con tres derrotas. Bueno, el equipo quizás no estaba teniendo resultados, pero bueno, tampoco era fácil empezar todos nuevos porque nadie nos conocíamos, muchos no habíamos jugado nunca juntos y bueno, necesitamos esas 3-4 semanas para adaptarnos un poco a lo que es la categoría. Pero bueno, yo creo que ahora ya todos con mucha confianza y nos está saliendo todo, la verdad. Claro, era un pouco que che a preguntar, que había que ter esa certa calma ao principio da tempada, ao principio do proxecto, con moitas cosas que trocaron en Vila García, e con ese 0-9 precisamente houve calma. Sí, sí, la verdad que había mucha calma, a mí fue algo que me sorprendió, que quizás teníamos demasiada tranquilidad para cómo habíamos empezado, pero la verdad que confiábamos unos en los otros y sabíamos que íbamos a sacar esto adelante. E o punto de inflexión foi na Magdalena, ante un rival directo, ante o Racing Vilalbés, ese partido no que marca Iñaki, no que ganades 0-1, os 3 primeiros puntos da tempada, e a partir de aí o que falábamos, os 25 de 27. Sí, la verdad que fue un partido difícil, pero bueno, fuimos prácticos, sabíamos a lo que íbamos y de dónde veníamos también, que veníamos de 3 derrotas y bueno, necesitábamos sumar, ya fuese de 1 ya fuese de 3, necesitábamos puntuar y bueno, tuvimos la fortuna de acabar el partido con los 3 puntos y a partir de ahí pues yo creo que ya empezó nuestra racha, ¿no? E con diferentes rexistros, porque claro,
o que falábamos antes un pouco cando probábamos así a conexión e tal, é que onte o Somozas ponse por diante, pero non perdedes tampouco a calma e o esenso do partido e acabades goleando. Por tanto, ese diferente rexistro de encaixamos un gol, encaixamos un mazazo, non pasa nada, seguimos xogando, queda moito partido. Sí, la verdad que es algo que nos está pasando mucho en los últimos partidos, que los primeros 10-15 minutos pues parece que no entramos muy bien a los partidos, pero bueno, sí que la gente tampoco se puso nerviosa, es lo que dices tú, al final nos mete un gol y teníamos la confianza de saber que íbamos a llevarnos el partido. Non entrades ben porque, claro, huele demasiado a a laca, non? A gomina no vestiario e quedades aí. La verdad que sí. eh, e marcando moitos goles tamén, Alex, porque xa non ti que levas eso, 5 nos últimos 3 partidos, pero que sodes o segundo equipo máis goleador e con ese partido pendente do Boiro na casa. Sí, la verdad que estamos teniendo mucho acierto de cara a portería, llevamos muchos goles y también los goles están siendo repartidos. Al final no es un único jugador quien mete gol, sino están bastante repartidos, que es algo bueno. E claro, un pouco cal é o teito deste equipo. Lóxicamente o obxectivo non o ides a esconder, pero canto dirías que está o equipo de atopar o seu mellor nivel? Yo creo que todavía nos quedan cosas por mejorar, como a todos los equipos, pero creo que estamos muy cerca de nuestro mejor nivel y creo que si seguimos así, pues vamos a conseguir algo positivo seguro al final de temporada. E supoño que a xente na lomba cada vez está máis enganchada ao equipo, porque non imos a descubrir aquí os afeccionados do Arousa, pero é que esta é nunha xeira como para que no vindeiro partido na casa pois haxa unha moi boa entrada. Sí, la verdad que es una pasada, tanto en casa como fuera. El otro día en Somoza se desplazaron 80-90 aficionados en un autobús y la verdad que es impresionante. Van allí donde los necesitamos. Ademais, o seguinte partido creo que o venres, xa, ante o Gran Peña, ás 5 da tarde, bueno, vai haber vacile probablemente a noite xogando un venres, Sí, la verdad que sí. Pero bueno, do Gran Peña non sei se queres falar algo, igual é un partido un pouquiño especial para ti, aínda que xa non existe esa vinculación co Celta, pero pode ser un partido especial para eles comparada, non? Sí, a ver, es un partido especial porque sí que me dejé muchos amigos ahí en Vigo, tengo muchos amigos a día de hoy, sobre todo ahí en el Gran Peña, gente como Breo, Enoch y así que jugaron conmigo pues toda la vida. Y bueno, sí que es un partido especial, pero bueno, un partido más. Por falar un pouquiño xa da túa carreira, onde comezas ti a ser futbolista? Onde pegas as primeiras patadas un balón? Pues yo empiezo en el Cordeiro, que es un equipo de Valga, y ahí empiezo a los 4 añitos, estoy alternando un poco entre el Cordeiro y el Concho Santiago. Bueno, estuve un par de años en un sitio, otro par de años en otro, alternando así algún torneo que antes se podía hacer así un poco alterno, y ya a los 8 años ya me fui para Vigo y hasta casi ahora. Igual tirome un triple así dos meus clásicos, pero do Cordeiro sai tamén Dani Sánchez, non? Sí. De ahí salimos los dos. De hecho, hablábamos el otro día que jugamos, creo que el partido del Noya titulares los dos, y veíamos una foto de hace 12, 13 años que estábamos en la misma posición los dos en el Cordeiro, yo jugando de lateral derecho y él jugando en medio centro. Interésame esa historia, porque ao final un é defensa e outro é dianteiro. Sí, la verdad que yo empecé de lateral derecho, ya no sé cómo jugaba de lateral derecho, la verdad, pero ahí empecé. Sodes da mesma xeración tamén, non? Sí, del mismo año, misma generación. O que dicías, logo, pois eso, moitos anos no Celta prácticamente que ata agora. E claro, para un rapaz que está no Celta ten que ser cruel, ten que ser difícil de asimilar esa cara que ves do fútbol, non? Con varias lesións importantes, creo que primeiro quinto metatarsiano, despois non sei se cruzado o ligamento lateral externo, non sei un pouco como foi todo eso, e se pensas que eso pois pudo frenar un pouco a proxección de Alex Comparada. Sí, a ver, sí que es verdad que, bueno, la etapa de juveniles pues solo pude jugar el último año. Me lesioné el primer año del quinto meta del pie izquierdo, y en la recuperación de ese quinto meta, después de 5 o 6 meses, cuando volví a entrenar, pues me rompí el cruzado parcial.
estuve 4 o 5 meses también recuperándome y cuando vuelvo otra vez a jugar, pues me rompo el quinto metatarsiano del pie derecho y vuelvo a estar otros 5 o 6 meses. Por lo tanto, sí que es verdad que fue un bache, pero creo que me sirvió para aprender muchas cosas. Bueno, falábamos o xoves na sección que temos na Radio Galega con José Pérez, o futbolista da Unión Deportiva Orense, que estivo, bueno, que leva moitísimo tempo parado polo Ombreiro, que agora está de volta. Estivo na canteira do Levante e dicíamos un pouco iso, non? Que estar nunha canteira potente e logo dar un pequeno paso atrás, o tren creemos que pasa dúas veces de buscar o fútbol profesional e claro, se ti ou o José, o mesmo par, digamos que sodes quen de pasar esas lesións importantes, logo tedes esa experiencia e esa madurez de poder levar a outros momentos duros na carreira. Sí, a ver, yo estoy convencido que estas cosas a todos los futbolistas le pasan, a unos más temprano, a otros más tarde. Yo quizás agradezco que me haya pasado con 17, 18 años y que ahora toquemos madera y pueda estar hasta que me retire jugando sin ningún problema. Pero sí que es verdad que aprendes muchas cosas, sobre todo que hay cosas más importantes que el fútbol y que tienes que empezar a confiar en ti mismo, tú como persona, que nadie va a hacerlo por ti. E o ano pasado, bueno, que dicíamos ao principio, non, esa experiencia dobre no Cartaxena, cedido polo Celta e logo xa sen vinculación co Celta no Logroñés. Non sei que sensación tiveches ese ano pasado. Sí, bueno, a ver, empecé la pretemporada con el Celta B, jugué un par de partidos de pretemporada y bueno, sí que es verdad que mi sensación era que me iba a quedar ese año en el Celta B. Pero bueno, tanto el club como yo a final de agosto pues decidimos que lo mejor para mí fuese una cesión. Sí que es verdad que pude haber igual jugado en tercera en el Celta C, pero tanto el club como yo creíamos que tenía que estar en una categoría intermedia y por eso la decisión de ir un poco al Cartagena. E ali no Cartaxena, bueno, xogas prácticamente que todo. Pero bueno, de cara a gol creo que marcas 2, pero o que dicíamos, xogas todo, logo non sei como se deu o do Logroñés, con ficha no promesas, pero xogando sempre no primeiro equipo e adestrando con eles. Non sei como foi un pouco a segunda metade da tempada. Sí, me encuentro muy bien, de hecho firmé allí con un Mr. Cántabro, Pepe Aguilar, y la verdad que desde el primer momento me dio una confianza increíble. De hecho, no sé si de 14 partidos, 11 juego titular, la verdad que muy contento, pero no alcanzábamos los resultados. Al final pasaban jornadas y seguíamos en la misma posición en la tabla, las cosas no iban bien, incluso dentro del vestuario pues ya empezaba a haber ese run de ir todo mal y al final necesitaba un cambio de aires y tuve que hablar con el club, en este caso el Cartagena, para buscar una salida y también con el Celta. El motivo por la rescisión, pues el Celta necesitaba dar de alta mi ficha para volver a darla de alta, a darla de baja en el Celta y darla de alta en Logroñés y no tenían fichas libres. Entonces, pues un poco eso fue el motivo de la decisión de rescindir, porque necesitaba salir de Cartagena. Pregunta Jatalín polo chat, un pouco unhas preguntas curiosas, as que sempre fai el, se segue estendo a Curiel da xente. Ahora mismo no. Sí que es verdad que estuve una temporada y media más o menos con YouFirst, pero ahora mismo no tengo gente. Bueno, voltando un pouco a realidade, non sei se estás atopando agora no Arousa o contexto ideal para volver a gozar do fútbol, o que decíamos, ese pequeno paso atrás para coller confianza, sentirte importante e cumprir esas expectativas que existían un pouco cando destacabas tanto sendo unha das perlas desa xeración 04 no Celta. Sí, a ver, sí que es verdad que tuve opciones de jugar en segunda ref, tanto aquí en Galicia como algún equipo fuera, pero bueno, necesitaba quizás volver a casa, volver a sentirme arropado por la familia y bueno, a tener un año quizás con más minutos que el anterior y volver a coger esa confianza de cara al gol. Y bueno, yo creo que el Arosa es un equipo para conseguir todo lo que yo quiero
e así se está dando, non? E tamén un pouco a volta á realidade, non? Xa non este ano na Arousa, senón tamén as experiencias fora. Ao final é difícil sair desa burbulla de ser un rapaz que destaca moito en categorías inferiores, convocatorias coa selección, equipos que son moi dominadores. E claro, non sei se cando ti saes do Celta, pois non, a pregunta non é que faga moito frío fora do Celta, senón que custa esa adaptación ao fútbol máis senior, non? Digamos, para o que dicíamos, un rapaz que está tan acostumado a ter tanto tempo a pelota ao seu equipo. Sí, la verdad que sí, la verdad que totalmente lo que tú dices. Llego a Cartagena y sí que es verdad que era un ambiente muy parecido al que yo tenía en el Celta, porque al final era un filial, pero sí que, bueno, nuestros planteamientos de partido y tal eran más replegados, más sin balón y bueno, tienes que aprender pues otras cosas y ya el fútbol senior pues es lo que tú dices. Ya es senior, no es juveniles, no es dominar y hay otras cosas más importantes, ¿no? Como chegas a Vilagarcía? Coido que Mitchell influye bastante, non? Na túa fichaxe, non sei se te chama el ou como se dá un pouco a túa chegada a Lomba. Sí, la verdad que bueno, por medio de Mitchell pues me da una llamada, tuve un par de llamadas con él antes de firmar, también hablé un par de veces con Dani Avalo, el director deportivo, y bueno, sí que es verdad que mi familia pues tenemos bastante contacto con el presidente, con Manolo, y, y bueno, la verdad que fue fácil firmar ahí, me lo hicieron bastante fácil todo y la verdad que muy contento. Xa paro con anécdotas e quedan dúas preguntas antes de deixarche libre. A de Manolo nos Carrís, sabes a anécdota, non? De No, sair, creo que a historia foi que saiu do campo co empate, logo marcades o gol da vitoria, pero Manolo estaba no coche escoitando pola radio, creo, segundo lin por aí, e despois regresou a facer a foto no vestiario que vin nas redes do Arousa. no lo sabía. Un pensa un pouco, precisamente falando sobre a Arousa, sobre como encaixar, non? Bueno, contigo, como con Rivera nesa dobre punta. Claro, Rivera o ano pasado fai unha temporada con registros brutais. Sodes dos futbolistas que podedes xogar xuntos, como pasou onte, aínda que pensamos que Rivera sae algo máis dende a banda. E claro, ti con esa potencia física que tes, descargando banos para que Rivera, pois lógicamente co golpeo que ten, pois acabe marcando como é o 1-2. Non sei como ves ti ese xogar con dos puntas tan parecidos pero tan diferentes. Sí, bueno, a ver, empezamos la temporada jugando 4-4-2. Los 3 primeros partidos no nos fue muy bien, no nos estábamos encontrando muy cómodos y sí que a partir de ahí pues cambiamos a 4-3-3. Y es lo que tú dices, pues bueno, hay mucha gente arriba, no es fácil, entrar en el equipo. Hay mucha gente con mucho talento, Romay que puede jugar doble punta, Rivera, Javi Pereira, bueno, tenemos muchos jugadores que se pueden adaptar a esa posición. Pero bueno, ahora estamos jugando 4-3-3 y Rivera como que está justo por detrás mía como más de enganche. Yo creo que a mí me viene bien pues tener a jugadores como Rivera y Romay por detrás, o Iñaki o otros registros, porque sí que tienen esa calidad para dar el último pase, digamos. Antes da clásica, di Anxo aquí polo chat que de onde sacastes ese carriño da compra na foto do vestiario de hai 2 semanas. Pues la verdad que es algo que me sorprendió el primer día que llegué ahí, que había carritos de la compra. La verdad que yo no fui el que lo cogió, pero alguien lo cogió seguro en Villagarcía. E xa para rematar, bueno, a pregunta clásica que sempre facemos. Quen é Álex comparada fora do fútbol? Que hobbies ten, que fai, estudia, traballa, etcétera, etcétera? Bueno, yo estoy estudiando ahora mismo un curso de profesionalidad de entrenador personal en nutrición y dietética. Empecé el año pasado la carrera de comercio internacional, que me está gustando mucho, pero era solo de forma presencial y cuando me voy a Cartagena, Logroñés, pues me veo obligado un poco a dejarla a un margen, porque claro, el fútbol al final cada año nos puede parar una cosa y no poder compaginarlo de manera online, pues era complicado. A ver, sí, señor. A ver, que esta sí que é a última. Jatalim di que cal é o mellor xogador da canteira do Celta do 2003 e do 2004. Está difícil. Bah, la verdad que sería jugármela, pero te diría que Hugo Álvarez. E 04?
Y 0-4 te podría decir que estaría entre Fer López y Stefan Bajcetic. Pois sí, señor, tío. Moitísimas grazas por estar aquí. Parabéns polo partido que fixeste no Candocia, por a xeira que leva o equipo. Nada, que seguro que falaremos noutro momento porque vai a ser difícil vencer esta Arousa, ou eso ten pinta. Pues muchas gracias, esperemos que sí. Graciñas, tío. Unha aperta. Luego. Así que xa podemos presentar a noso a comida. Hai que a comida, porque xa temos o gimnasio, xa temos o músculo activado, feito, estirado, e agora toca comer unha ración de ovos de la abuela, os mellores ovos do mundo, os de Melide, camperos, naturales, están boísimos, xa sabedes, no Carrefour ou no Día, no Carrefour a nivel galego, no Día a nivel español, os mellores, aquí están. Os huevos de la abuela, así, para que os saibades. No Día non teñen esta carátula. Hai que buscalos coa lupa, porque case non aparece, pero mira, mira. A caixa, non hai. Acabáronse. Hai que ir a Melida por máis, pero son os mellores do mundo, ademais apoian a Fica Cabola, o huevo de la abuela, con Borja Casal, con Manu Casal, co Boimorto, que venceu 3-1 esta semana e marcaron tanto Borja como Manu, os dous. Así que imaginade que pedazo de patrocinadores que temos en Fica Cabola. E hoxe, o bazo da xornada, é un gardameta que fixo unha auténtica exhibición para que o seu equipo acadase a primeira vitoria na casa no que levamos de tempada. En Baltar, o Portonovo venceu por 2-1 a Pontevedra B, sufrindo moito, e aí emerxeu a figura do meta portonovés, que parou un penalti, que fixo grandes intervencións para asegurar, como dicimos, a primeira vitoria do equipo da súa vila en Baltar. Así que hoxe, o bazo da xornada. Diego Dadín, que tal? Boas noites. Moi buenas noches. A lei do ex a perfección. O teu ese equipo, paras un penalti, gañades por fin na casa. Sí, sobre todo gañar na casa. Non necesitábamos como comer. Estábamos cunha sensación mala aí na casa cada vez que xogábamos. Sí, necesitaba o equipo. Non sei se houve moito vacile ou a reacción foi máis ben de alivio por todas as accións que salvaches. Mais que vacile, xa era alivio, porque era unha presión enriba que non podíamos con ela. Era que cada vez que facíamos algo matábamos nos solos, con un tiro no pé. Teño que romper unha lanza porque no 11 galego 100 estivemos con Samu do Compos que meteu un hat-trick e claro, as reaccións foron vacile. Cando un porteiro para un penalti non é vacile, e iso pareceme pouco mal, ou que? Sí, é máis vacile para el que lo falló, máis que para mí. Sí. Pero un pouco vacile sí que hubo, porque hai que decir que el penalti tamén lo hice yo, entonces aí sí que hubo un pouco de vacile. Custou ese cartón amarelo, logo non podíaches perder tempo, Claro, xa me avisou no descanso, íbamos un chegou a xunto mía e díxome, non perdas máis tempo, que xa estás facendo desde o minuto 5. E estás amarela. Bueno, montou Anxo un recap maravilloso de todas as túas paradas, e imos ir comentando por riba, sobre todo o momento do partido, porque houve que sufrir moito tanto na primeira parte como na segunda. Sobre todo na primeira parte, as chegadas máis claras, sí que foron unha atrás de outra así ao principio, e logo xa na segunda parte foron todos máis centros laterales, que xa a defensa foi todo despexes e así, con máis tensión na segunda parte que na primeira, polos centros así, máis incertidumbre, é máis difícil todo. Bueno, o penalti, contanos un pouco a acción. É penalti claro? Por que imos, máis ou menos. Bueno, máis ou menos. Sí. E despois como deixas a perna, A verdade é que foi porque eu pensaba que iba a tirar ao outro lado, estaba vencido xa, dixen, merda, iba a quedarme aí xa no medio, en plan de con rodilla abaixo, e de repente veo como que o tiro ao medio, e xa saquén o pé como pude, chegou o Ronald de segunda línea para despexala, e senón eu creo que iba para dentro, xa se volve a empuxar el. Pero xa non o penalti, o que estamos vendo. A que faz abaixo, que coido que vai ao contrapé, é tremenda, abaixo a dereita. Sí, a de Manu Sánchez, para min é mellor tamén, a medio complicada. En a segunda metade, coa visibilidade reducida, poderíamos decir.
Sí, tamén despois, houve que sufrir. e despois aínda houve un apagón que ainda foi moito peor. Ia che preguntar precisamente por iso, porque o partido estivo parado 40 minutos polo Sí, eu non sei se apagón. foi 40 minutos igual non, eu creo que foi un pouco menos quizáis, pero sí, o sea, estábamos fríos, xa pensábamos que iba a pitar final, que iba a parar o partido, e cando dixo de reanudar, porque xa falabas cos compañeros de Pontevedra, así, a falar con Moreira, con Toni Otero, así, Manu Sánchez, e xa decían, a ver, por 3 minutos eu non creo que se vai a xogar xa, e xa non contábamos con él, a verdad, e de repente reiniciase, primeira xogada deles xa centro de por diante, chegadas deles, asedio de 3 minutos que non podíamos xa coa vida. Vou a ler un pouco o chat que está aquí disparado, porque hubo vacile antes con Alex Compa, tamén hai vacile contigo. Sí. O pesadelo dos dianteiros, di el Rosal. Lautaro de León, que supoño que eso des amigo es aí de Portonovo, dicía Anxo Sí, que era de toda la vida. un portonovés ilustre, tamén estaba vacilando Alex Compa, que foron excompañeros. Que vos setup tes, Sí, o da play aquí. Cigales, ponte os cascos de atrás que son máis top. Rupert Sam, Diego Stop, Lautaro de León Araña, Manu Vázquez Manitas de Ouro. Bueno, aquí é de todo. Un poquinho de todo aquí dos colegas do povo. Normal. Que claro, o vacile chega en figa que bola, así Claro. me gusta. Pola tarde non chegou nada, pero ahora chega todo. Bueno, xa falamos, xa contamos o do apagón, o curioso. Non sei que lle estaba a faltar ao equipo na casa, porque fora, bueno, eran 3 vitorias a domicilio, pero en Baltar ata onte tan só dous puntiños. Sí, 2 empates, un contra o Cambados e outro contra Céltiga. E logo contra o Arnoia estuvimos moi mal, contra o Berín tamén. Non sei que pasa na casa, verdad? Non sei se é cousa de ter medo a fallar ou que pensemos demais ou que é, porque o campo tampouco penso que se nos queda grande. Somos un equipo para pelear, para correr arriba, para facer contras, e penso que Baltar nos ven de locos. Pero a pelota non nos entra, recibimos goles a veces fáciles, o sea, pero que non sei que nos pode pasar na casa. Non somos un equipo que encaixamos goles, pero na casa a verdade é que é moito máis difícil. O ya sexa o punto de inflexión, porque agora creo que vimos o calendario que tedes, non sei se 3 dos próximos 4 na casa ou algo así. Sí, xogamos ahora a Barco fora, ven a casa o Matamá, e vamos fora contra o Juvenil de Pontarés, e ven a casa Atios e en casa o Choco. 3 de 5, sí. Por lo tanto, ten que ser importante ese factor Baltar. Sí, sobre todo a xente que nos ven a ver, que sempre nos está animando, co día que fixo estes 2 últimos partidos en casa, tanto como a Brinco Vento como onte coa chuvia, estaba a Baltar ali alentando, gritando, todos aficionados, e tamén temos que facernos valer na casa e facer valer o seu apoio. Bueno, se un mira a clasificación da Preferente Sur, hai unha igualdade tremenda, e que estades empatados con 14 co Umia en descenso, pero dicías, imos agora a Valdeorras. O Barco é segundo con 23, son 3 partidos, é unha boa xeira de resultados. Sí, entre o Barco, a ver, eu penso que xa o Barco son palabras maiores, xa chegar ali arriba. Lógicamente. Pero sí, o que dis ti, o sea, cando a última vez que mirei a clasificación, non sei fai cantas semanas son, a mí non me gusta mirar moito a clasificación tampouco. Estábamos o primeiro de playoff e o primeiro en descenso en 2, 3 puntos, algo así. O sea, ganamos un partido e ibas aí arriba. Ganabas 2 e xa amarrabas aí, pero claro, perdes 3, perdes 4, non gañas en 5 partidos, entón vas para baixo. Pero bueno, volves ver a clasificación e ves que con 2 partidos gañados podes estar aí arriba de novo. É un pouco o que dicimos sempre, non? Que en todos os equipos, sobre todo en unha categoría tan igualada, van a ter esa seira de 3, 4 semanas ou incluso con todo derrotas ou sen gañar, e se vos pois xa pasades esta seira tan cedo, digamos, na tempada, logo pois seguro que adquirides esa madurez como equipo que tampouco é fácil de atopar para o que ven na segunda volta. Sí, sobre todo lo que dices tú de la madurez, somos todos chavales de media edad, deben ser, non sei, eu son un dos máis maiores, teño 24 anos, ahora porque viñeron Dani Avalo e Pablo Lede, pero senón o máis maior era, creo que Ronald ou Marcos Parado, que non teño ni 30 anos. Importante, O sea, a chegada de Dani Avalo, moi importante, ¿no? Sobre todo por o vestuario. Tanto Pablo Lede como a Dani nos van a aportar moita experiencia, esos momentos de non saber que facer, por exemplo, onte Dani chegou o descanso e é como que como se escoitaras a teu pai, o que che di. Di Rochi Llea, o mellor portero da Uni,
Sí, por a Liga Universitaria aí. Sí. Xa sacando a Liga Universitaria, na que xogades moitos, lógicamente. Sí. Falando un poquinho xa da túa carreira para ti, o que dicíamos, Portonovés, agora de novo no Portonovo, comezas, lógicamente no Portonovo, non sei como comezas ti, se indo a Baltar a ver os maiores, xa querías poñerte debaixo dos paus, ou danlle Sí, patadas sí. aí... Eu sempre desde pequeno en Baltar todos os findes ali, sempre, desde pequeno son socio hasta ahora. O sea, a meus años sempre foi xogar en Baltar desde que era pequeno. Trocas aí Portonovo por Pontevedra. Lía nunha entrevista, non sei con canta rigorosidade, que por ambición, non? Por intentar medrar no fútbol. Sí, chega a juvenis de segundo año. Eu estaba xa en juvenis de primeiro aquí en Portonovo e xogaba co equipo senior e pois ese ano de pasar ao segundo ano, chámame Jesús Ramos e decido ir para ali, para eso, para que estive con ambición, ir a por máis ali arriba. Claro, supoño que aí tes moitísimas lembranzas. Eu teño aquí un par apuntadas, pero non sei que é o que máis recordas do teu paso por Pontevedra. Por desgracia, pois o que me levo como recordo foi toda a aprendizaxe dese momento de lesións, así pasalo mal, pero bueno, obviamente sei que hai moitas épocas boas no que estou co primeiro equipo, 2 temporadas seguidas ali todos os días, entrando polas mañáns, eso a verdade é que o que me levo para sempre, a xente que hai ali. Que lesións tiveches ti no Pontevedra? Pois en Pontevedra lesionome ao acabar esa temporada de juvenil de segundo año, o peroné, e aí cando xa me mandan ao primeiro equipo a facer a pretemporada para poñerme en forma, e xa quedo ali con eles todo o ano, acabo esa temporada, sigo con eles, e cando estaba acabando esa segunda temporada xa de senior de primeiro ano que xogaba co filial entrenaba con eles, rompo o cruzado no último mes. Sí que son lesións importantes. De estar 9-10 meses fora, claro. Incluso. Vou a trocar drásticamente o tema de conversación da entrevista, porque di Eloi Rosal polo chat que o bazos os seus, jajajaja, recorta máis que Pedro Sánchez este cabrón. Como nos fai sufrir? Eso marca de la casa ya. Muchas broncas me caen. E Keiko Bentín, para máis nos entrenamentos que nos partidos. Que non te engañen. Bueno, eso está ben, para que teñan que axustar máis a puntería. Sí. Claro, para que se tren. El problema es que luego Keiko, por ejemplo, se va enfadado para casa ya. Y no te hablan todo el día. Fala tamén Jatalim. Pregúntalle por Pablo Lede, o que prometía na canteira do Celta, destacaba nun Celta juvenil con José Lu, Rodrigo Moreno, Toni Dovalio, Hugo Mallo, etcétera. Pois, eu a verdade que a Pablo Lede o coñezo de fai un par de anos, así cando estaba na súa primeira etapa no Portonovo, de todo o mundo falarme super ben del, tanto como compañeiro, xogador, pero tampouco vi moito máis. Agora que teño como compañeiro xa na súa última etapa, pois a verdade é que ves que un home que sabe de fútbol como que máis, que ten unha calidade impresionante, e a ver se pilla un poquinho máis de ritmo para darnos aí un plus no medio campo. Sigo co chat, di Anxo que este rapaz ten que saber, tamén o día que te entrevistamos a ti, que non este el, e agora diga isto, bueno, que tens que saber que no Football Manager fixo o Pontevedra campeón da Champions contigo de porteiro titular. No, pero eso tenía moi poca proyección, Igual gañaba os partidos 9-8. Sí, eu acórdome de eso, sí, de ese día no Football Manager ese ano. Claro, esos pares pagados. Dicías lembranzas... Un sandwich aí, unha caña e un pincho, dábamos. Dicías que bueno, que as lembranzas das lesións tamén, as lembranzas positivas do primeiro equipo, non sei se unha especial ou unha das máis especiais é ir convocado, bueno, o tempo que estiveches convocado co primeiro equipo, creo que foi un viaxe a Ibiza, outro a Las Palmas de Gran Canaria, outro a San Sebastián dos Reis. Sí. Bueno, sentirche futbolista case profesional. Sí, porque ao final justo tocaronme todos os viaxes que eran fora, que eran ir ás islas, ir a Madrid, coller avións, xogar na casa, a Copa do Rei contra o Ibiza tamén, o partido este que se suspendera polo temporal. Entón tocame partidos bonitos, a verdade. Todos os que eran na casa tamén iba ali, bueno, aunque fora un descarte, obvio, pero tiña que ir ali ahora tamén, estaba con eles, vivir todo con eles, a Copa do Rei contra Cartagena, contra Cádiz, todo eso, son lembranzas que quedan para sempre.
chega a haber bonus no contrato por coller avión e ese ano Claro, sí. facturación e non a do avión, mima. Además facíamos aí escalas aí por Madrid. Claro, por iso. Ademais, nesa entrevista que vi antes no Diario de Pontevedra, que precisamente fala de que había que ver que había que facer moitísimas escalas e tal para chegar a Ibiza, di que como que custabache falar en público ou algo así. Sí, porque eu son unha persona moi vergonzosa, moi tímida. Eu, dende aquí, os meus parabéns, porque aquí, a verdade é que moi ben, creo que gran proxección, e non a do Football Manager. Moitas gracias. Eso, o que dicíamos, logo como porteiro suplente de Edu Sousa, moito aprendizaxe, supoño que... Sí, Edu, con Edu. a mí unha das persoas máis top do que eu teño de fútbol. Para min Edu unha das máis top, sen duda. Desde o primeiro día xa, que falei con el, me acolleu como un fillo, para min. Coincide bastante xa non como o porteiro que todos sabemos a calidade que ten, senón como persoa do fútbol. Sí, es como persona, es que como persona para mí es lo mejor del mundo. O sea, desde el primer día. Yo le tengo un cariño súper especial a Edu. Perdón, cando vai a Tropicana non ten tanta vergonza. Di Manu Vázquez. A Tropicana non piso. Jatalín di que Baltar é un sitio de culto do fútbol galego. Xogar mal debería estar prohibido nese campo. É un club que debería estar na terceira federación. Eso espero nuns anos estar ali en terceira ref. O sea, o vaya que sí. As exposicións, a verdade é que se lle dá bastante mal. Di Roche sí. Na universidade fatal, temblando ali, co boli na man, mirando po profe. Falando de bolis e de tintas, como fío, pregunta agora. Tatuaxe de Benji Price? Sí. Bueno, contexto non hai que dalo, pero un pouco como é toda a idea. Pois Carlitos Martínez, que é un dos mediocentros do Portonovo, dos mellores da categoría, pois sempre temos un grupo dos de Portonovo de sempre, desde que éramos pequenos xogando fútbol, como son Lautaro, Eloi Rosal, Carlitos tamén, pois Carlos e eu, que somos dos que máis nos levamos tamén, el ten moitos tatuaxes. Dixeme unha vez, farías un tatuaxe comigo? Eu dixenlle, sí, pero cal? Dixeme, facemos un Oliver e un Benji, diseñou unos Marquitos Prado do Portonovo, que ten un estudio de tatuaxes, levou nos co seu tatuador, fixenos os dibuixos e así foi, pouco máis, para diante. Oliver e a Benji. Piden que ensines a tatuaxe, non sei a viabilidade de ensinar o xemelgo aquí, agora, a estar complexo. Levántame. A ver, como queiras, a ver que tal sai o plano. Buah, vaya plano, niño. Mire. Intúese máis ou menos, intúese. A verdad que aquí igual baneanos en Twitch, por este. Aí, buah, aí está guapo, Aí máis sólido. Buah. O plano tremendo. El plano fue bueno, no lo vi, pero me lo imagino. Porque, bueno, do Pontevedra, que non sei que pregunta facer agora, porque xa fiando co plano, coñecemos Anxo e a un que adestrou contigo e dixo que agora eres máis de ir polas mañás, que estás moi forte e que che queda pequena a categoría e as camisetas. Así dá gusto ter amigos. Don Sergio Moreira, pode ser. No. As fontes nunca se revelan. As fontes no... Porque teño un mensaxe súa para vos, por eso dicía. Como unha mensaxe? Que? Moreira que lle debedes unha sudadeira. Bueno, pode ser que sí. Se abro o drive do merchan, que non o vou a facer, seguramente, porque a verdade é que temos todas as segundas remesas en repartir porque somos uns putos desastre. Volvendo retomando a entrevista un pouco a túa carreira, contanos un pouco como é saes do Pontevedra, supoñemos que en búsqueda de minutos na terceira, no Alondras, no Rápido, e finalmente chegas a Portonovo para, eu creo que, de novo sentirte importante nun equipo, non? Sí, porque ao final, cando salgo do Pontevedra, non é que eu queira salir, pero coa lesión invítame a irme, por así decirlo, eu teño que buscarme a vida, e teño sorte de que o Cangas, ali en Cangas ou Alondras, interésase por min, coméntame que eu non pertenezco a ningún club, cosa que non sabía, e ficho ali en Xaneiro, por aí, pois era xa o último tramo desa recuperación de cruzado. Eu estaba
creo que desde junio por aí operado, máis ou menos. Pois eso, volvo a xogar por aí en febreiro, por aí máis ou menos, e xa encargando partidos con eles. Dime de renovar a seguinte temporada, na segunda jornada, na terceira, volvo a romper o cruzado con eles. E xa ese ano acabase para min e o ano seguinte tamén teño que marchar dali e xa fixo no Bouzas sen expectativas ninguna, además con un porteiro como Evaris Palleiro, pois salía a competir un puesto, entrenar un pouquiño e recuperarme ben para este ano pois xa sentarme en algún equipo, demostrar o que teño que demostrar e conseguir minutos e resultados. Antes de ler o chat que hai moito vacile, non sei se ata certo momento con todas estas lesións chegas a estar algo asqueado do fútbol. Sí, bastante, porque ao final non é que ti te lesiones e conten contigo para xogar ou así, xa é que te lesiones e xa ti non sirve, xa deixas de ser como unha persona, deixas de ser tratado como unha persona e pasas a ser tratado como mercancía, como un futbolista máis. E todo ese trato personal que había antes desaparece. Claro, eso, bueno, é o que falábamos antes do jodido que ten que ser pasar esos momentos claro. E de volver a reconstruirse nun mesmo. Sí, pero sí, bueno, por eso. Lendo o chat, sí que lle demos a camiseta, sí. Que ben traballado está ese culo, jajaja, culito bueno hermano, hai novo sticker para o grupo de WhatsApp, ten máis culo ten máis culo que a chavala, vaya culo Diego. Muchos entrenamientos polas mañáns. Que queres de comer mañá? Di Juanjo XD2. Un pouco de pasta. Sí, la túa, con tomate e atún. E con ovos, de huevos de la abuela. Claro, sí. Bótalle 2 ovos, Tens que mandar un paquete aí a Pontevedra. Hai que mandar, sí. Hai que ir a por eles. Bergatov, que menuda bestia adestrando. Que mala sorte tivo este rapaz co boa persona que aparenta. Di Anxo cas lesións. Bueno, xa levamos aquí un porrón de tempo, verdad? Entre unhas cousas e outras. Así que por ir rematando, queríache preguntar pola sanción aquela no seu día. Coa Londres ali. Coa Londres, sí, contra a Gran Peña, coa aliñación indebida de Damián, logo aquí cos 6 partidos randoms, que foi para Llavé, sí. Agora que creo que xa pasou tempo suficiente prudencial para falar diso, non sei un pouco como lembras todo iso. Sí, eso foi unha sanción para min para Llavé sen sentido ningún, pero por completo. Estábamos ali na grada os dous, pois eso, recién operados, do cruzado os dous, recuperando nas últimas jornadas, ou últimas por aí máis ou menos, non me acordo xa que era. A sanción creo que foi na penúltima. Sí, a penúltima porque cumplín un partido máis ali en Cangas. Eso, xogábamos entrar en playoff, por aí, estábamos bastante apretados, pois a verdade é que foi un partido así moi raro, así a verdade dos árbitros e tal, pero bueno, el máis eu estábamos ali na grada, pouco podíamos facer. Baixamos abaixo os vestuarios, e os vestuarios ali en Barreiro estaban un enfrente do outro e os árbitros aquí no medio. Estaban todos pechados, non había, sabes, para abrir os vestuarios, estamos todos fora. E cando chegan os árbitros, pois montas ali unha pequena tangana, que bueno, ao final ábrenlles, entran para dentro e de repente vuela unha botella por ali. Nos meten a todos para dentro, entra o árbitro no seu vestuario e di, poches ti, máis ti. Así, por decir algo. Como íbamos nos de blanco, pois non sabía que era e dixo que fóramos nos dous. A él puxolle que tirar a botella e eu puxo que fixen insultos moi graves e non sei canto. É que creo que no post que vimos de Non Vale Furar para facer esta pregunta, creo que pon que estabas falando con Lautaro. No, con Rivera. Con Rivera. Rivera. Bueno, Lauti di por aquí que agora sí, jaja, non hizo nada, diré. Di Roy Bentín, que opines do seu compañeiro Keiko? Bueno, a ver. Polo apelido tampouco vais a opinar mal agora, wey. No, es el hermano que hablé ayer con él por chamada. Nada, Keiko, un compañeiro top como persona, sempre no mesmo equipo. Se non se pagan os adestramentos cando nos mete, cando os para. Claro, por eso. Eu prefiro que marche enfadado para casa que mellor o día seguinte. E di Eloi Rosal que moito pico hai que goles. Eloi Rosal que mala sorte tampouco, que estás a un nivelazo, bueno, certo que mala sorte sí que estás a un nivelazo na túa casa e cos teus amigos, que hai peores sortes, mencionando a Anxo, que claro, lógicamente pues está aquí como se fora de Gran Hermano, a voz en off, pero sen falar incluso. Que, bueno. Por ir pechando, temos dúas clásicas, a clásica do porteiro e a clásica. A do porteiro máis ou menos xa contestaches, pero bueno, é basicamente por que eres porteiro.
Porque aquí o típico chiste de por que non valías cos pés e foches a portería. Bueno, pois. Non, pois porque aquí na miña casa, temos aquí un xardín e había como unha especie de portería. Pois meu irmán é dianteiro, xoga no Portonovo tamén, pois alguén tiña que ponerse a parar os tiros. Quedou a min, sempre me gustou estar aí con el no xardín, mentre se tiraba eu paraba, desde pequeno así. E a pregunta Sempre era algo clásica. que me gustou. Está ben, a verdade que eu banco moito, E a pregunta clásica é a que te dedicas máis aló do fútbol, hobbies, estudos, universidade? Pois fixen o ciclo superior de TSEAS e agora estou coa carreira de CACID na Universidade de Pontevedra. Logo, pois, gústame eso, ir ao gimnasio, entrenar polas mañán nun adestrador personal con Carlos Arosa, que levo desde as lesións con el, sempre da man, é o mellor que me pude pasar. Pois claro que sí, tremendo. Vou a mirar o chat a ver se hai algo máis por aquí. E senón, tremendo. Eli Rosal, aínda que moi novo, estou seguro que chegará máis arriba do que está. Vangamos. Nada, que moitísimas grazas, tío, por esta naco de tempo. Gracias a vos. Tremenda entrevista, a verdade que os meus deces. Moi ben falado en público, a ver se a exposición da célula procariota vai algo mellor. E que nada, tío, que a seguir para arriba co Portonovo, que hai que estar máis arriba. Seguro que sí, hai que seguir de aí abaixo. Moitas grazas. Roberta, voto de menos, Anxo. Porque claro, aquí sempre ben ter o tipo que realmente controla. E desto, e non o que inventan, que son eu. Bueno, esquema hoxe, lóxicamente, o 11 ao meu poder, 5 defensas, todo o mundo detrás, Deus adiante, que hoxe é Alex Comparada, que xa o temos aí arriba como xogador exalta da xornada, e na portería como bazo da xornada, Diego Dadín do Portonovo, por lo tanto temos garantizado un porteirazo e un dianteirazo tamén os dous, cunha xeira tremenda a nivel persoal. O dito 5-2-3 e comezamos no carril dereito para non sair dunha zona duns 30 km a redonda. Alex González do Pontevedra Club de Fútbol no capítulo 47.289 de O Capitán, meu capitán, porque o Pontevedra recibía na casa o Salamanca logo das boas sensacións do último mes de competición, pero sen acadar unha vitoria en Llanera e perder o liderado do grupo primeiro da segunda federación a pasada semana. En este partido de candidatos, xa que o Salamanca sí que é certo que é irregular, pero que levaba unha xeira de 13 de 15 antes de chegar a Pasarón, eliminando ao Alcorcón tamén en Copa. Xa sabemos todos, non? Que mañá hai un Salamanca-Celta no Elmántico. Pois o partido adiantado o sábado ás 8 foi un baño do equipo de Iago Iglesias, que se adiantou cedo no marcador co tanto de Chiqui. Curro empatou para Salamanca nunha acción illada, pero o gol de Alex González chega un pouco para pechar o encontro, para facer o 2-1, para devolver un pouco a tranquilidade a Pasarón, e xoga Alex González de carrileiro dereito, porque o gol chega, aí imos a velo, chegando pola dereita, o pase atrás, e chega Alex González para facer o 2-1, que ademais fixo un tremendo partidazo, que estivo omnipresente, como sempre, na esquerda e na dereita, e tivo oportunidades para marcar incluso antes e tamén despois. Salvalle, mellor do partido. Sempre di isto Iago Iglesias, pero é que sempre estamos de acordo. E é que o mellor do partido sempre o porteiro neste caso visitante en Pasarón, e de novo foi nesta ocasión John Villanueva, que se recuperou da lesión, que xoga por primeira vez en Pasarón, e foi o mellor do seu equipo. Como decíamos, foi un baño. Este foi o gol de Alex González, do capitán, para poñer de novo ao Pontevedra líder. Finalmente venceu o equipo Renate por 3-1. O terceiro fixo Jesús Cambil, que ten unha posible lesión de rodilla de xonllo, así que lle mandamos todo o ánimo dende aquí. E o dito, Pontevedra líder, chega despois de vencer a Salamanca, verá Copa contra Villarreal en Pasarón esta semana, 30 puntos, un puntiño máis que o Numancia. E de novo está moi comprimida esa zona alta da táboa na segunda federación. Se no primeiro ascenso pois o Pontevedra estivo no man a man contra a Unión Adarve, este ano vai a estar con Numancia, case 100%. Veremos se se engancha o Salamanca ou o Avilés. Eu o Ávila non o meto aí para nada, en algún momento terá que caer. Como xa fago spoiler, é o único futbolista da segunda federación que vai a entrar, Alex González, pois
Comentar un poquinho tamén a clasificación dos galegos, o Coruxo que perdeu 1-0 en Miramar ante o Marino, que está aí nesa posición de salvación, pero empatado a puntos co Langreo. O Compos, que suma unha nova vitoria, ten 21 puntos, xa está a tiro de pedra desa posición de playoff. O Fabril, que venceu tamén cun doblete de Guerrero, ten 22 puntos, a un punto do Salamanca, e quédame o Bergan, que adianteime porque sí que vai haber un futbolista máis da segunda federación, entón, bueno, pois como vai haber, logo saberemos quen é, queda o Bergan para despois. Entón, comenzando a liña de centrais, polo mellor equipo na primeira federación, Álex Zalaya, do Ourense Club de Fútbol, e que o fútbol son momentos, son dinámicas, e Ourense venceu no Couto a Ponferradina por 2-1. Os de Pablo López de novo saíron moi ben ao terreo de xogo. Mentira, hai outro, sí que hai outro, sí que hai outro. O paisano, meu paisano, evidentemente Alex González. Antón espabila, sí, teño que espabilar. Non é doado tampouco, porque estou a moitas cousas. O dito, agora si centrámonos en Álex Zalaya. De novo sei moi ben o partido Ourense Club de Fútbol. No 12 fai Carbonell un auténtico golazo unha semana máis, este de semi-chilena, botando bueno, unha cousa tremenda. En a segunda metade de nada, no minuto 1 do segundo tempo, ten Carbonell o propio Carbonell ten un pau, pero Zalaya aparece nun córner que saca José Marraigal, aí mirades, case ao punto de penalti, líbrase da súa marca, e como chegando en da dereita cara ao punto de penalti, xira completamente o pescozo para enviar a pelota tamén á dereita, marcar cun testarazo picadiño, marcarlle a Andrés Prieto, que non puido facer absolutamente nada, o que foi o 2-0. Logo sí que é certo que o Couto, bueno, que aperta a Ponferradina no Couto, que Ernesto recurta diferenzas aínda con máis de 15 minutos por diante, e que de novo volve a destacar o líder da zaga do cadro ourensán para evitar o empate do cadro de Javi Rey, bueno, pois asegurar a terceira vitoria consecutiva dos de Pablo López Vidal, que xa están a un puntiño da permanencia, que estiveron durante boa naco da fin de semana fora dese descenso, pero finalmente, como gañaron, estamos a ver, todos os de abaixo, pois sí que vemos un atasco monumental nesa zona. Ourense, que queda con 16 puntos a 1 do Barça Athletic, que marca agora esa posición de permanencia con 3 vitorias consecutivas para o equipo do Couto. Tamén mércores, Copa do Rei, ese derbi Ourense Depor. Vemos o Celta Fortuna, que está 10º, que venceu na casa Zamora por 2-0, ao Club Deportivo Lugo, e tamén ao Arenteiro, que foi o único que perdeu na boa xornada dos galegos na primeira federación, ca única derrota do Arenteiro na casa ante o Barça Atlético, aínda que mereceu máis o equipo de Raúl Jardiel. Seguimos, pasamos, trocamos ao central do medio da liña de 3, que non é outro que Miguel Sánchez Martínez Popi, da Unión Deportiva Paio Saco. E vai a cousa de primeiras vitorias tamén, porque se o Portonovo venceu por primeira vez en Baltar, o Paio Saco venceu por primeira vez lonxe da Porta Santa. Levaba 7 partidos. Bueno, este foi o partido número 7, a oportunidade número 7 para o equipo de Diego Armando García para gañar fora da casa. Fixo no 78 con esta obra de arte de Popi do central coruñés no minuto 80, 10 para o final, esa falta clara sobre un futbolista do Paio Saco. Aí vai Josiño a protestar o cartón, chega Popi 35 metros e fai isto, botando esa pelota que bota antes de entrar, que vai pegadiño ao pau, imparable para calquera porteiro, porque vai abaixo, onde doe, onde non chegas nunca. O gol de Popi, que bueno, que fala isto, as imaxes, temos sorte de ter imaxes, as imaxes valen máis que 1000 palabras. Eu quedo en silencio para definir este golpeo de falta magistral de Popi, que vale 3 puntos moi importantes para o cadro verde, que aínda ten un partido pendente, xa que a semana pasada non se puido xogar polo temporal. Así que da clasificación da preferente norte, fixándonos no Paio Saco, que escala un pouquiño, que está aí aínda abaixo na 12ª posición con 14 puntos, pero que bueno, que pode ser un punto de inflexión a cadar por fin esa primeira vitoria lonxe da Porta Santa. Noutra clasificación a que vemos que tamén hai un atasco tremendo, este novo formato
co playoff que demandábamos a pasada tempada, pois fai que teñamos esta clasificación, moitos empates a 22 puntos, e o dito, hai esa diferenza entre o grupo de arriba e o grupo de abaixo, terán que facer máis puntiños, por exemplo, pois Saco se queren aproximar a ese vagón dos de arriba neste grupo primeiro da preferente Futgal. Vou a mirar un pouquiño o chat, a ver que decides por aí. Agora me entendo capullo, el chegaba aquí, falaba do que lle gusta, listo. Bueno, sí, a verdade é que non era mala vida, non era mala vida. Moi de ser xefe, chaiga, fala o que quere, o que lle pete, marcha. Imparable, bueno, e imparable. É imparable. Ponte ti a ver se te aparas. Eu non a paro, porque tamén iría para o lado onde teño cruzado mal, así que non me tiro para aí, nin de broma. Segundo empate do Montañeiros, hai liga, non hai liga. E o Sofán anda moi ben, e ademais falábamos, creo que pode ser xa o Sofán un dos grandes esquecidos, do 11 de Fega Gabola, do 11 galego, porque non entran moitos, están segundos cun cadro de xogadores limitado, e bueno, están facendo as cousas moi ben o equipo de Pablo Torreira. Xa sabemos, non? Con Marcos Montero, que entrou moito, que é moi golador, centrocampista moi golador, tamén con Eloi Díaz na punta de ataque, bueno, facendo as cousas moi ben. O equipo do Carral, se mal non lembro, e trocamos agora, regresamos á Primeira Federación para pechar a liña de central con Eric Ruiz. Vai a cousa de capitáns tamén, porque estábamos con Alex González, capitán do Pontevedra, e agora pasamos ao capitán do Club Deportivo Lugo nunha nova versión do equipo de Lolo Escobar, xa que no Anxo Carro vimos que foi quen de vencer e remontar ao Real Unión de Irún do noso queridísimo Víctor Emil por 3-1. Sergio Benito adiantou os visitantes na primeira oportunidade que tivo o equipo irundarra, e lóxicamente pois tocaba Sachar outra vez no Coliseo Albivermello, e vai xo fixeron os soldados de Lolo Escobar, que foron moi superiores e que están unidos, como de novo vemos noutra foto de celebración post partido nos vestiarios do Anxo Carro. E chama moito a atención o que aguanta a bufanda de Voltaremos é Yayo, un futbolista que está cedido no Club Deportivo Lugo. E fala un pouco a unión e o sentimento de pertenza que conseguiu crear Lolo Escobar, e que todos os xogadores semella que adoptaron e que fixeron como seu. Dende o principio de tempada, cando non gañaba, defendíamos o que estaba a xogar o Club Deportivo Lugo, e a verdade é que dende fora mola moito. E que fixo Eric Ruiz? Bueno, como dicimos, o 0-1 favorable ao Real Unión de Irún, e Eric Ruiz no empate, este non é un empate, este é o 3-1, vale? Pero no empate no 1-1, podedes velo no resumo da Federación en YouTube, recibe na media lúa da área, saenlle 3 rivais, finta o tiro e deixa a dereita onde logo Marcos Sánchez manda a pelota teledirixida á escadra. No empate 1, asistencia de Eric Ruiz. No 2-1, córner, minuto 49 da primeira metade. Na última acción da mesma, córner dende a parte esquerda que bota Zoilo, que se busca Eric Ruiz no segundo pau, que non chega de milagre, pero esa pelota impacta no pau, e ca fortuna de que vai directo ao Artoa, que acaba marcando en propia meta, pero lóxicamente a incidencia no tanto do capitán do Lugo, de Eric Ruiz, que xa vemos pois o potencial ofensivo que ten no xogo aéreo, porque no segundo tempo, agora sí, é como este terceiro gol, nunha xogada similar a do córner do 2-1, pero este é un córner en curto, que de novo chega a pelota a Zoilo, e o lateral esquerdo acaba centrando ao segundo pau, e aí chega libre de marca Eric Ruiz, que marca a prazer, que completa un auténtico partidazo, picando moi ben aí o testarazo. O bilbaíno, capitán do Club Deportivo Lugo, na enquisa post-partido do MVP das redes sociais do Lugo, xa escollido Eric Ruiz. Lóxicamente non o metemos por isto, metémoslo porque asistencia, gol, incidencia no 2-1, fixo de absolutamente todo. O ex de Unionistas, que está a un grandísimo nivel, como dicimos, non sufriu o Lugo, tan só a única oportunidade do Real Unión vai para dentro, e o Club Deportivo Lugo queda en puntos de playoff, empatado co Baracaldo, nese tren tamén que hai con 22 puntos, a un do Arenteiro. A semana que ven perfectamente pode estar o equipo de Lolo Escobar xa en postos de playoff, que é onde ten que estar pois o cadro da Cía da Muralla. Vou a mirar contra quen xoga a semana que ven, e leo o chat porque vexo que hai moitas notificacións por aí. Deixame ver contra quen xoga o Club Deportivo Lugo, porque agora de memoria non sei. Creo que fora o domingo ás 3:30. 4:30, domingo 4:30, Tarazona-Lugo. Mira, un partido Tarazona ven de gañar. Un partido tamén importante para o equipo de Lolo Escobar para seguir
nesa liña ascendente que chega o equipo de Lolo Escobar. O Lalín bata Cazón Monforte 3-0, correcto. A mí molame moito este Lugo, todo de acordo con esa unión de vestiario, correcto. Pero playoff, para min sí, correcto. Banca, oxe que non estás, estamos de acordo. Pareceme maravilloso o que estás facendo, dende logo. Para subir, non o vexo. Bueno, veremos os equipos que están en playoff no segundo no grupo 2 da primeira federación. Tampouco é que ningún, lóxicamente non hai o nivel da tempada pasada, e tampouco é que ningún creo que sexa superior a día de hoxe ao Club Deportivo Lugo. Pero bueno, trocamos, deixamos ao Lugo. Vou a beber un poquiño, porque claro, é que agora hai que prender a moto. Querido, loco, que fixeches aí? Un primeiro plano de beber. Está guai. A botella que marca o camino. Desviouse o sábado, Bueno, pecha a defensa no carril esquerdo a mitiquísima Moto das Pontes, Álex Cabarcos, da Unión Deportiva Ourense, no novo municipal da Estrada. Era o partido no feudo estradense, primeiro contra segundo, o que gaña o partido, sexa estradense, sexa Unión Deportiva Ourense, e a dar un golpe en riba da mesa, e así foi para o cadro dos Dragóns, que asaltou o feudo, como dicimos, estradense por 0-2. Ali estivo Carlos Julio González, que abro comiñas. Que bestia Cabarcos. Pecho comiñas. Bueno, non está, e pareceme fatal, na votación das redes da Unión Deportiva Ourense como MVP, cando está Carlos Julio González aí, que ademais ten algo de man aí, na Unión Deportiva Ourense, e non aparece, bueno, pois non aparece, pero, como dixo, que bestia Cabarcos, pois para nós máis que suficiente para que este neste 11 galego da xornada. Mirado que fixo a Moto das Pontes para asegurar no 0-2 o triunfo no equipo de Borja FF, hai que intuílo porque a noite apreta e o temporal tamén. É unha opción de ataque do estradense, chega esa pelota un pouco longa, anticipa Cabarcos, e o que falle un pase, non despexa. Mételle un pase en profundidade maravilloso no 0-2 Cabarcos, para xogar ao primeiro toque a Champi, que define moi ben tamén, hai que dicilo, ante a saída do porteiro do estradense, deixar a Unión Deportiva Ourense como líder da terceira federación nun partido no que houve un ambientazo, no novo municipal, moitísima xente, tamén moitísima xente chegada da cidade das Burgas. Avisaban os dous equipos de chegar con antelación ao campo porque había unha gran, digamos que moitas entradas vendidas. Eu creo que foi a mellor entrada da historia no novo municipal, porque pareceme que a semana que foi festivo hai un par, a de o Día de Todos os Santos, que se xogou o estradense o 1 de novembro, o estradense Polvorín. Creo que lin que foi a mellor entrada da historia no Diario de Arousa ou no Diario de algo, e lóxicamente onte houve moita máis xente que ese día, polo tanto, pois debería de ser a mellor ou unhas mellores con toda a xente que houbo. Non temos foto dos callos, pero aseguramos que había callos, porque Carlos Julio González tomou callos e mandou a foto cos callos. Bueno, ia decir, un estaba currando e outro estaba con unha temperatura no corpo de 40 graus centígrados, así que os callos deron bastante envexa nese momento. Así que, bueno, que o Carlos mandou unha foto que daba pura envexa. Hai que ir á Estrada, hai que ir á Estrada. Moita terceira este venres, Fala da venta de entradas como se fora a final do Mundial. Bueno, que un primeiro contra segundo na terceira federación, para mí é como se fora a final do Mundial, sobre todo cando xa non este Lionel Andrés Messi. E mirando a clasificación, a Unión Deportiva Ourense líder, primeira clasificada por primeira vez na tempada, 28 puntos. Miramos esa Arousa que ten 25, xa falamos antes, con áreas comparadas, e vence ese partido que ten adiado, que se xogará o 4 de xaneiro contra o Boiro. Empataría puntos co equipo de Borja Fernández, pero lóxicamente, como de momento non hai ese partido, non se vai xogar ese partido, pois queda aí, e o estradense que queda pois na terceira posición, porque tamén é superado polo Racing Vilalbés, que venceu por 0-1 na Ribela ante a Sarriana, e que de novo pois vemos que non vai a ser unha liga de dous, como presaxábamos ao principio no man a man Unión Deportiva Ourense Arousa. A Sarriana vai a estar, o Racing Vilalbés vai a estar. Hai que ver como afronta agora os golpes o estradense, e veremos se tamén é o quinto en discordia. O que sí, o partido que se xoga esta semana, o xoves, comeza a xornada de terceira co partido adiado da pasada semana, o
Valadares Vilalonga, xoves 9 da noite. Venres o grosso da xornada da fin de semana e o domingo xogan pois tanto Vilalonga como Valadares o seu partido correspondente, digamos que a esta xornada, polo tanto, moita terceira neste fin de semana. Outro grande esquecido deste 11 Racing Club Vilalbés, totalmente de acordo contigo. Bueno, comentada un pouco a clasificación da terceira, non sei se queres que comente un poquinho a situación de algún equipo máis. Do Noia, como está o Noia, mi madriña como está o Noia, que barbaridade, venceron tamén en Viveiro 0-1, están aí, están sextos clasificados, cunha xeira tremenda de 11 dos últimos 15, apuntando tamén a que se continúa esa dinámica, poden perfectamente entrar en postos de playoff para un equipo recén ascendido, pero que xa sabemos que ten un proxecto de hai moito tempo, con Iván Carril, que estivo en terceira hai anos con Olla, baixou, digamos que a entidade confiou no exxogador do Depor, e mira, gustoulle ascender, pero unha vez que ascendeu, está a xogar as mil maravillas na terceira. Vilalonga empeza a estar descolgado, pinta feo, sí, pero bueno, aínda ten, o xoves vai a ser unha final contra o Valadares, viaxades a Valadares o xoves. Pois non o sei, a ver como... É difícil que estemos os xoves en Valadares. Primeiro, porque non quero tampouco que Anxo pois meterlle un poquinho de frío xa nas alturas de ano na que estamos. Creo que sexa bo co gripazo que ten o meu pobre. E tampouco creo porque o partido ás 9 da noite ou ás 8:30 e nós temos sección na Radio Galega 11. Así que a viabilidade de facer iso, a menos que o prota sexa un do Valadares en directo, vai estar un poquinho complicado, pero todo é cuestión de falalo e, lóxicamente, tamén cos compis de radio. Bueno, deixamos a numerosísima defensa, porque sabedes que me gusta defender, e imos ao medio con Dani da Fonte, Dafo do Lemos, dicíalo antes Jatalim, 3-0 ante o Lalín. Pois mira, vai apareado, niño. E xa dicíamos que é a cousa de capitáns, porque o capitán agora do Club Lemos na vitoria tremenda do equipo do multicentenario por 3-0 ao Lalín, que é un dos candidatos a estar arriba. Marcaron, bueno, os 3 goles do Lemos. Primeiro marca Aisa El Yamal, que é un dos centrais máis goleadores da categoría, sen ninguna dúbida. Logo marca César e logo marca Adri Carrasco. Pero que a nós falaronnos maravillas de Dani da Fonte, que por circunstancias, e que claro, outro centrocampista, pero que xogou de central, por circunstancias, tivo que o centrocampista monfortino retrasar a súa posición, xogar de central, e limitou moi ben todo o poderío do cadro do Cortizo, que tan só rematou unha vez a porta en todo o partido. Ademais, tivo un gran rol iniciando as accións combinativas do equipo da Pinguela, dende atrás, dando calma e seguridade ao seu equipo, que se está a destapar como un dos mellores locais da categoría. Venceu hai un par de semanas ao Dubra na Pinguela, agora vence ao Lalín contundentemente por 3-0, polo tanto, é unha vitoria tremenda para o Club Lemos, o equipo do multicentenario, e nos destacamos neste 11 galego da semana da xornada o 102, porque a verdade é que queríamos meter a alguén do Lemos e a xente díxonos Dafo, a xente que preguntamos. Por lo tanto, Dani da Fonte no centro do campo do 11 galego da xornada 102. E mirábamos a clasificación, agora fixándonos no Lemos, que está pois un posto por riba do Paio Saco, iso sí, con 16 puntos. De novo está nese grupo, nesa separación de máis un partido entre o grupo cabeceiro, que poderíamos mirar que pecha Santirso con 20 puntos, e iso que perdeu non na casa, porque non puideron xogar no Monte, que está en obra, xogaron en Bizoño, xogaron en Bizoño e palmaron 1-2 ante o Pol, sí, nunha das sorpresas da xornada sen ninguna dúbida. Está pechando ese grupo cabeceiro e veremos se o Lemos é quen de colgarse de engancharse a ese grupo. Entonces o partido en TV.gal, vale. Cando vas volver a traballar po 2025? Non era mala, un mes de vacacións para os dous. Bueno, e agora, un día entero de centrocampista. No, enganchando. Quen avisa non é traidor. Capitán, hat-trick, Lucas Pérez do Depor. Sabemos todos o que fixo. Quero dicir, non me chamo Xavi, pero non por iso non vou a destacar o mellor partido na tempada de Lucas Pérez no seu primeiro hat-trick co Depor.
había moitas críticas, había moito ruxe nun partido moi difícil, onde o Depor queda con 10 pola expulsión rigurosa de David Mella. Vai Lucas e fai un hat-trick. Marca o 1-2, despois xa con 10 marca o 2-3 e o 2-4, eleva o balonciño e ademais cansouse de pedir perdón a grada do novo Mirandilla. Lóxicamente o gol que está dando pois prácticamente que a volta ao mundo é o 2-4, ese golpe de falda de 35 metros cun só futbolista na barreira que vai directamente á escadra da portería de David Gil e que a min lembrame moito a un de Xaranoglu, que seguro que se todos indagades un pouco, pois bichedes ese gol algunha vez, dende case que o centro do campo non hai barreira e o tipo vai e pégalle directo e fai un estrano tremendo a pelota e acaba na escadra, pois o de Lucas é igual. É unha cousa de tolos o 2-4. E eso, cando todo o mundo, pois digamos que estaba empezando a falar do ruxe de Lucas Pérez, chega Lucas e resposta así, sabendo que o Depor, que o seu Depor, e que chega para estar nun bon momento xa. O Depor con Gil Sanz, leva 15 puntos disputados o adestrador Beitanceiro e acadou 10. Por lo tanto, son 10 dos últimos 15 para o equipo de Óscar Gil Sanz, que bueno, que ten 20 puntos, que comeza a deixar un poquinho atrás o descenso, xa hai un partido de diferenza co Córdoba, e bueno, agora ten un calendario sí que interesante o Depor, sobre todo na casa, que é o que digamos o único debe na tempada nesta tempada do Depor, os partidos na casa, e agora coido que ten 3 dos vindeiros dos 4 seguintes, creo que son na casa para o Depor, a ver que miro. Ademais, creo que son rivais que dis que o Depor xa non se quere estar arriba, se quere ter opcións de todo, ten que gañar, xa non estar arriba, senón a permanencia. Creo que son rivais como para vencer. Agora, Depor Zaragoza, eu creo que é un rival perfectamente que podes vencer sen Lucas Mella, sen David Mella en Riazor. Logo viaxa a Tenerife. Aí non xogará Lucas, moi probablemente, pola quinta amarela. Xa sabedes o que lle pasa cos avións. Non pode ser perfecto. O de Morelos non pode ser perfecto. Se non se quere subir un avión, bueno, pois eu prefiro que faga isto e non se suba un avión e non xogue un partido a non telo. Lóxicamente, é o que dicía. Despois o Depor, antes de Noiteboa, xoga contra o Castellón o 19 ás 9:15 da noite e o 22 recibe ao Mirandés ás 9 da noite. Por lo tanto, os vindeiros 4 partidos do Depor na Liga eu creo que poden marcar bastante xa non o futuro do Depor nesta tempada, senón tamén o futuro, digamos, de cara ao mercado invernal e de Óscar Gil Sanz, porque eu creo perfectamente que pasou o Tourmalet, porque pasou Eibar, Almería, Sporting e Cádiz con bons números, estes partidos que rematou con 7 de 12, e agora veremos nesta nova xera de 4 partidos cantos pode facer, porque de facer 8 10 puntos eu creo que estaría mirando xa para outras cousas o equipo de Óscar Gil Sanz, a que lóxicamente desexámoslle que lle vaya xenial, como xenial lle foi a Lucas Pérez, que marchou ca pelotiña pa casa de Cádiz do novo Mirandilla. Mira que fixo kilómetros esa pelota. Vale, benaventurados aqueles que non confiaban, totalmente de acordo. Ainda así, playoff a 6 puntos, descenso a 3, hipertensión mouth, totalmente de acordo. E o Racing, empatiño, ten que chegar vivo a xaneiro e firmar gol. Sí, sobre todo coa lesión de Neco Jauregui, máis que fichar gol, fichar extremos. Lóxicamente sabemos que Vallejo non conta e que Bebé non conta. Cando nun partido 0-0, na que o Racing está mellor na segunda metade, vemos que Cristóbal Parralo fai únicamente 2 trocos. Raro. E obviamente pois ten que chegar vivo e bueno, vou a mirar que alárgome unha barbaridade. Vou a mirar o calendario do Racing nun momentiño a ver que ten antes dese parón polo Nadal. Baracaldo agora na Copa, pero claro, que o calendario do Racing é moi diferente ao do Depor. Racing Real Oviedo este fin de semana ás 2 da tarde. Eu penso, opinión miña, se perde o partido o Racing da fin de semana, creo que van a cargar a Parralo. O sea, opinión, completamente opinión, aquí xa por divagar. Logo, ao Molinón, Enrique Castro Quini, Sporting Racing de Ferrol, tamén ás 2 da tarde a semana seguinte. Logo recibo Almería e logo viaxa a Zaragoza para pechar, digamos, o mes de decembro. 4 partidos moi difíciles para o Racing, que tamén un pouco na liña do Depor. Veremos que fai e veremos como se reforza na dirección deportiva Mouriz, porque está claro que con este cadro de xogadores non lle está a dar nin ao Racing. Eu creo que non é cousa de Parralo, que é cousa de que bueno, non hai gol e sobre todo non hai esos extremos que tan bo resultado lle deron no proxecto ao técnico do Racing. Deixando a segunda división, a segunda profesional,
marchamos á segunda federación, porque na dereita xoga, tamén por 2, Lucas Santañón, do Bergantiños, que dixen antes que non había. Anda que non había. Non había, ata que chega Lucas Santañón, tiña que gañar o Bergan, e venceu 1-4 no Novo Ganzábal ante a Unión Popular de Langreo. O que dicíamos, tiña que ganar, eran varias semanas difíciles, porque perdeu 0-4 na casa contra o Compos, porque perdeu en pasar 1-0, non estaba a ter gol. Logo, nun partido no que o Fabril ia chegar condicionado pola convocatoria do primeiro equipo, vai e non se xoga polo temporal, e ao final comezaba a xornada moi abaixo o Bergantiños. Por eso dicíamos que tiña que ganar, e de novo mostrou o equipo recoñecible da principio da tempada que si que era, sobre todo lonxe das Eiroas, e goleou 1-4. Temos montou Anxo aos highlights de Lucas Santañón. Este é o primeiro de Marcos Remeseiro, que Lucas Santañón caracolea e deixa a Remeseiro. Isto é unha asistencia, non é a asistencia máis difícil do mundo, nem moito menos, pero o golazo de Remeseiro tamén para abrir o marcador, eu creo que é tremendo, no 9 da primeira, e 4 minutos despois pasa isto, a presión alta do Bergan, a primeira Antaño non, pero a segunda sí, e cruza a pelota ante Adrián Torre. Este é o 1-3 no 49 da primeira, o centro tremendo de Omar e o remate de Lucas Antañón. Bueno, despois do pausa para o Lolo, eso, basicamente o resumo é que con 49 minutos, que foi o que durou a primeira metade, pois vale para que o Lucas Santañón este neste 11. Unha asistencia, que insisto que non é a máis difícil do mundo, pero hai que caracolear e hai que elevar ao seu rival e hai que xerar ese espazo para que Remeseiro poda golpear a portería, e os 2 tantos que fan que o Bergan pois chegue de novo a unha boa situación ata a boa clasificatoria, recupere un pouco o sorriso, volva a vencer e suma 19 puntos, deixando o descenso a 2 puntiños, que ten a Unión Popular de Langreo, precisamente por ser un partido máis aínda máis importante na zona media baixa da clasificación, pero tamén se a segunda é hipertensión, a segunda federación máis do mesmo. Hai un tren tremendo de equipos nesa zona media da táboa. Hai 6 puntos entre o Langreo, que é o equipo do play-out, e o play-off co Salamanca. Por lo tanto, pode pasar calquera cousa, van a pasar moitas cousas. Aínda é primeira semana de decembro e xa estamos coas clasificacións barallando números e posibilidades. Por lo tanto, bueno, eu personalmente teño ganas de que chegue a vindeira fin de semana, que temos fútbol, bueno, xoves, venres, sábado, domingo. Vai ser tremendo. Antes de pechar co Bergan, debutou esta semana William Castro, o ex do Noia e do Paio Saco na segunda federación. Xogou 10 minutiños despois dun principio de tempada difícil para el. Alegrámonos moito de que por fin poderá xogar e disputar os seus primeiros minutos na campaña na segunda federación e debutar, e aínda por riba, iso, con vitoria por 1-4, así que dende aquí, lóxicamente, tamén unha forte aperta para o extremo ex do Noia Paio Saco. E xa, para pechar este 11, ademais de Alex Comparada no dianteiro centro, e media punta, ou eu coñecido de media punta, ou media punta pola dereita, pero por circunstancias do guión ten que xogar á esquerda, Mario Regueiro, do Boiro. Isto córtase despois, a ver se en edición córtase, para que en YouTube, cando a xente tal, pois vexa que polo menos sei falar. Mario Regueiro do Boiro, porque podíamos titular este partido como que o Super Mario Rescate, tanto Mario Regueiro como Mario Prol. O Boiro venceu por 3-0 diante do Valadares, nun rival contra un rival directo, e respira, sobre todo respira Cardeñosa, aliviado logo dunha mala xeira de resultados, pero que non de sensacións, porque sí que é certo que a xeira de resultados era mala, pero que, por exemplo, perde no Couto 4-3, cando ia vencendo 2-3 ante a Unión Deportiva Ourense, e logo sí que ven a goleada do Atlético Arteixo en Barraña. Neste partido pois aparece Mario Regueiro, que foi estelar para asegurar a vitoria para o seu equipo. O primeiro na que Sila vence a carreira e asiste ao ex do Compo Xuvenil, que tampouco é o gol máis complexo do mundo, e a acción de Sila ten moito mérito esa acción de Sila, e Regueiro empuxa de zurda para facer o primeiro. Logo o segundo inicia Mario o contragolpe cara ao área rival en unha xogada na que finalmente o esférico termina aos pés de Mario Prol, que realiza un excelente disparo para facer o 2-0. Este é o 3-0, pero antes do terceiro hai que contar que Sila
está piques de facer o terceiro xa antes do descanso, nunha asistencia sen gol, que sería no Fantasy, de Mario Regueiro. Tamén o propio Mario Regueiro puido facer o terceiro anteriormente cun disparo que marchou a trave da portería de Toni Comesaña. E agora sí, o terceiro que vimos anteriormente e que agora volveremos a ver, pois foi unha xogada individual de Avi, este é o terceiro, a xogada de Avi que busca un centro xute máis que outra cousa, non? E que ao final, tras bater no pau, pois chega Mario Regueiro e bate a Toni Comesaña, fai o 3-0, e Ledicia en Barraña, respira Boiro, respira Cardeñosa, que bueno, creo que tivo un pouco de sorte, porque se chega a xogar o partido da semana pasada, a saber que pasaría no equipo de Barraña, pero que creo que tiña menos puntos que sensacións estaba a deixar nesta mala xeira de resultados, pero que por fin pasou e por fin asegurou os 3 puntos. Imos ver a clasificación centrados no Boiro, que está na zona baixa da táboa, e o equipo que marca a salvación, pero con 12 puntos xa. 3 por riba do Atlético Arteixo. Bueno, xa está nese tren, non? De equipos Valadares, Somozas, Barbadás, Viveiro, Silva. Está moi igualada. De novo a terceira, e o Boiro que seguro que irá de menos a máis. Dicíamolo xoves na sección do contraataque que tiña un calendario de auténticas finais este mes o equipo de Cardeñosa, e para que non nos saiba, pois lembro o calendario do Boiro, que venceu esta semana 3-0 Valadares, que a semana seguinte, domingo pola tarde, xoga contra o Vilalonga. Lembremos que o Vilalonga Valadares será o xoves 9 da noite, domingo 5 da tarde, Vilalonga Boiro, semana seguinte Barbadas Boiro, e a continuación Boiro Somozas xoga contra 3 rivais directos agora o equipo de Cardeñosa, que comeza ben este mes de decembro. E así quedou o 11 galego 102 de Fica Cabola, gracias a Tani, lógicamente, por enviarnos los goles, evidentemente. Gracias a Tani, unha das mellores TMs do fútbol galego, neste caso do Boiro. Bueno, así quedou o 11 galego 102 de Fica Cabola, con Diego Dadín, o bazo da xornada do Porto Novo en portería, Alex Talaya, Popi Sánchez e Eric Ruiz, os 3 centrais na defensa, Alex González, capitán do Pontevedra, carril dereito, Alex Cabarcos da Unión Deportiva Ourense, carril esquerdo, Dani Afonte e Lucas Pérez no centro do campo, Lucas Santañón do Bergan por 2 á dereita, Mario Regueiro do Boiro á esquerda, e na punta de ataque, exalta da xornada, Alex Comparada do Arousa. E agora, antes de falar do mellor adestrador da xornada, imos primeiro cos destacados que acariñaron entrar neste 11. Primeiro cos vídeos. Tamén é mala sorte que o día que estuvo eu só teño aquí vídeos para aburrir. Primeiro, Xavi Sánchez, na sexta victoria consecutiva do Negreira, un Negreira que é terceiro, que está facendo historia na Preferente Norte. 3-0 ante Atlético Escairón no partido que significou a institución de Óscar Moure no Atlético Escairón, no equipo Sabiñao. Xa de novo como pasou con Jandri Rego, comunicaron a destitución de Óscar Moure antes do partido. Pasara o que pasara, pois non ia seguir á fronte do banquiño, e este foi o golazo de Xavi Sánchez do Negreira. A continuación, gol partita de Román a prol do Ordes ante o Val. É un golazo, é central, chega ata 3 cuartos de campo, a cámara non sei que fai, porque non completación, pero a pelota que vai directamente a escadra. Igual aquí sí que pode facer un pouco máis o porteiro, porque non se acaba de ver onde entra a pelota, pero un auténtico golazo o de Román a prol do Ordes, que venceu, pois en principio un rival directo, ainda que Ordes está arriba, ou na metade da táboa, igual queda tocado logo esta derrota, pero eran 2 recén ascendidos que a priori ia competir polo mesmo. Vemos igual que pecha cancelas agora de novo da clasificación despois da vitória de Arzúa, e o Ordes que está 10º na táboa, facendo pois un bo arrinque de tempada, vale, ser recén ascendido, e cunha seira de 9 dos últimos 15. E temos tamén por último, na terceira Futgal Grupo Pontevedra, o Xío Magariños para facer o 1-2 a prol do Campañó no feudo do Barro. A celebración encántame. A celebración é tremenda. O abrazo na bancada e o gol é unha maravilla, Como lle pegan peine total directamente a escadra. Non é a escadra, pero sí que é na parte superior da rede. Esa pelota que parece que baixa, pero acaba, eu creo que entra a rede. É que é tremendo, é que entra a rede
pero toca a parte alta da rede. É como se de repente baixa un pouco e volve a subir. É unha cousa tremenda o golazo de Uxío Magariños, como dicimos, para o 1-2 a prol do Campañó no feudo do Barro. E ademais, acariñaron entrar no 11 galego 102 de Fico Acabola. Na primeira federación, Óscar Marcos na vitoria do Celta Fortuna 2-0 ao Zamora na casa. Na segunda federación, eu creo que o grande esquecido, Guerrero do Fabril, que marcou 2 tantos na vitoria do equipo de Manuel Pablo ao Llanera por 2-1 en Abegondo. Manu Rivas do Compos, que tamén venceu 2-1 no Verboquete, pero ao Laredo. Chiqui ou Pelayo no Pontevedra Salamanca, no que entrou Alex González, e Marcos Remeseiro ou as dúas asistencias de Omar no Bergantiños. Na terceira destacáronnos Antón Guisante da Unión Deportiva Ourense, entrou Cabarcos, Rubén Casas do Noia e Cañi do Racing Vilalbés, que fixo o gol partita na Sarriana, na Ribela ante Sarriana. E na preferente destacaron moito a vitoria do Arzúa por 0-2 en Gallamón de Antomiño, e destacáronos os dous goladores, Fabio Rajales, que fixo 0-1, e Anxo Fernández, que marcou o 0-2, como decimos, da vitoria do Arzúa en Gallamonde ante o Miño. E logo na preferente sur, Óscar Caramés, que logo dun longo calvario, marcou o tanto da vitoria e alegrámonos moito nos tamén do Choco 1-2 ante o Cultural Areas. Adri Rodríguez Vaz do Céltica, que goleou 7-0 a Lantiba da Matamá. Xoel do Atios, que venceu no derbi do Porriño por 0-1 ante o Porriño Industrial, co tanto de Xoel, que, lóxicamente, acariñou entrar este 11. Gullón, nunha nova vitoria do Umea, que xa ten 14 puntos, está enganchado xa nese tren de equipos da Preferente Sur. Vano Núñez, golazo de cabeza co Portonovo, do que xa falamos, ademais con dedicatoria especial, xa que estivo de aniversario. E Joana, que estaba por aquí, que nos dixo ao ex canteirán do Depor, Manu Berrocal, que marcou un golazo co Castellón B, pero o equipo castellonense que perdeu, o filial, mellor dito, castellonense, perdeu 2-1, mandounos, por certo, o tanto de Berrocal, de Manu Berrocal, o gol, pero non se veía moi alá, así que non o puxemos por iso. E agora sí, sen máis dilación, imos co adestrador ou adestradora da xornada. Oxe, só adestradores. Destacamos a... Correcto, aniversario da irmá de Varo, correcto, da irmá. Por lo tanto, adicou Varo o gol a súa irmá. Perdón que non o dixen. Vale, adestradores. Se non gana, rápome como el. Manolo González, do Español. Vilachá, do Barbadas. Javi Fernández, do Atios. E Diego Martínez, que acaba de facer historia e vencer no Camp Nou por 1-2. É o 11 galego con menos adestradores, digamos, do noso fútbol, do noso barro, dos que máis nos gusta, pero que temos dos adestradores que picaron moita pedra, para estar onde están, como Manolo González e Diego Martínez, que lóxicamente alegrámonos moito por eles que están facendo as cousas moi ben. No Camp Nou non, é verdad, en Montjuic, é que non veixo fútbol profesional. Bueno, pois aí está, Anguisa. Ti quen queres que gañe, Anxo? Eu creo que gañe Manolo. E dame pago porque lle venceu a Celta, pero que xogábase o posto. Manolo, xogábase o posto. A verdade é que é tremendo. Hai un TikTok de Manolo que fixo a xente do Español recopilando todas as súas celebracións e cousas. A verdade é que moi bien. Sí, o Barbadas está forte. Parecía tivo ese momento de tempada onde, bueno, había moitas dúbidas, pero foi quen creo que de remontar o partido na casa ante o Paladares. E dende aí, pois, vemos que o equipo de Vilachá está forte, está sumando bons puntos na táboa clasificatoria. Bueno, pois, correcto, 2-1, sí. Pois, bueno, Chacho Coudet no Alavés, Chacho Coudet no abandonés. Vai gañando Diego Martínez, pero con ampla maioría, Con ampla maioría vai gañando Diego Martínez. Co 71% dos votos. A Manolo non votou ninguén. Manolo, hai que facer esta Anguisa nas rúas, nas ramblas, nos carrérs de Barcelona, a ver canta xente coñece a Manolo, do Español, que non ten ningún voto. Diego Martínez, bueno, vai a gañar Diego Martínez, non sei canto queda en Anguisa, pero ten o 75% dos votos. Diego Martínez, que lóxicamente pois venceu en Montjuic ao Barça
por 1-2. A verdade é que a xeira de resultados dende que chegou a Unión Deportiva Las Palmas é tremenda. Sacona das postas de descenso e sobre todo non vin o partido, todo hai que dicilo, non vin o Barça Unión Deportiva Las Palmas porque estaba en San Lázaro co Compos Laredo, pero polo que vin e polo que escoitei, cando empata o Barça, o lógico é que lle metan 3 e o tipo sigue co equipo xogando a xogar a pelota dende atrás, xogada, cos seus futbolistas, como Leiro, con Kirian, con campaña, e acaba ganando merecidamente, e por tanto, pois lógicamente, home, se és un adestrador galego e gañas ao Barça no seu campo e non entras, pois mira, non tería tampouco moito sentido. 15 puntos ten a Unión Deportiva Las Palmas no 14º posto da clasificación. Venceu hoxe Diego Martínez no 11 galego 102 e o mellor adestrador da xornada. Polo tanto, para recapitular, o que foi o 11 galego que pasa? O que foi o 11 galego que pasa con Diego Martínez? Sí, Diego Martínez, o adestrador da xornada. Bueno, que recapitulo, o que foi o... estaba xogando. Vale, vale. Bueno, pois alégrome de que por lo menos pois xogues. Onde teño eu por aquí as cousas? Vale. Bueno, 11 galego 102 de Fica coa bola. O meu primeiro 11 en solitario. Grazas mil por facer, bueno, todo o desprego este que fixeches de vídeos, axudándome tal, a realización e todo. Mil grazas. Recupérate pronto, porque a vindeira semana hai que estar de novo ao pé do cañón e temos unha semana moi futboleira. Diego Dadín, o bazo da xornada, xa dixo que mañá ia a comer ovos da abuela con Juanjo, aí, por lo tanto, mellor imposible. Tanto a Publi como o noso gardameta neste 11 galego 102, Diego Dadín do Porto Novo bazo da xornada, Alex González do Pontevedra, Alex Talaya do Ourense Club de Fútbol, Popi Sánchez do Paio Saco, Eric Ruiz do Club Deportivo Lugo, Alex Cabarcos da Unión Deportiva Ourense, con Dani da Fonte do Lemos e Lucas Pérez do Depor no centro do campo, Lucas Santañón por 2 do Bergan en banda dereita, Mario Regueiro do Boiro na banda esquerda e arriba, xogador exalta da xornada, hoxe, Alex Comparada do Arousa 102, do Arousa no 11 galego 102, no que foi escollido por todos vos adestrador da xornada, Diego Martínez. Moitísimas gracias a todos por estar aquí, por aguantarme, por que falo moito, xa sabedes, son de moito falar, fixen 1 hora e 40 minutos con dous tipazos, dende hoxe bancamos moito, tanto a compa como a Diego Dadín, e nada, vémonos no vindeiro vídeo ou directo, esperemos que sexamos os dous de sempre, porque mañá, hoxe non é onte, e como hoxe non é onte, a vindeira semana estaremos os dous. Vémonos no vindeiro vídeo ou directo de Fica coa bola.